Nesta ocasión foi unha veciña que transitaba polo lugar a que deu a voz de alarma, informando a propietaria de todo o acontecido. Unha vez alí, a dona do muiño comprobou cos seus propios ollos o estado no que se atopaban as instalacións, restauradas hai algúns anos da man da Consellería de Medio Ambiente. A varanda de madeira existente na zona de acceso aos muiños fora arrancada, como tamén o foron varias das portas que dan acceso ao seu interior. Aínda así, os danos máis graves producíanse na cuberta, onde os vándalos deixaron un gran buraco despois de romper e destrozar numerosas tellas. A pesar de que esta non é a primeira vez que os muiños sofren este tipo de actos vandálicos, si o é unha das máis graves. Nos últimos anos, os propietarios dos muiños levan presentado unhas 40 denuncias por actos similares. A espera dunha valoración máis pormenorizada por parte de técnicos especialistas en restauración para determinar con exactitude o alcance dos danos e se estes puideron mesmo afectar a partes importantes do muiño, a propietaria xa formalizou esta mañá a correspondente denuncia na Comisaría da Policía Nacional, cuxos axentes xa iniciaron unha investigación para tratar de esclarecer todo o acontecido e dar co posible ou posibles autores destes feitos.